Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina rápida e sinxela para manter o corpo activo e despexar a mente. Prepara o espazo, respira fondo e imos aló. Moi ben, aquí estamos un día máis en Pulso Activo, ben acompañado como sempre, que tal estades? Ben. Preparados para a seguinte sesión? Sí. Estamos. Con ganas, verdad? Moitas. E vos, que tal na casa? Facerse maior vexo moi complicado, porque xa a día de hoxe xa me dan as rodillas, os codos, e doime todo canto hai. Xa en 30 anos xa non me quero imaginar todo o que me dai. O envellecemento simplemente é que pasa o tempo. Entón, é un proceso natural. Tamén está o envellecemento con B. Eso como se fai? Pois manténdose activo. Nosos hábitos teñen que ser saludables. É moi importante adestrar, porque eso o que nos vai a facer é evitar lesións, vai nos axudar a manter a forza e demais. Porque, como dixo Adolfo Domínguez, la arruga é bella. Pero que se note un pouco, Pois imos alá, imos a comezar como sempre con mobilidade articular, vale? Comezamos ca cabeza e facemos xiros suaves a un ladiño. Eso é, suave, vale? Dibuixamos círculos. E cambio sentido. Moi ben, eso é. Imos ir agora cos pulsos e cos nocellos hacia fora, o movimento. Escoitades como sona? Cra. Hacia dentro. Pensei que era o chan. No, Pensaba que eran os tronos. son eu. Cambiamos de pé. Moi ben, imos a pasar agora ao quecemento. Xa vedes aquí que teño que estou acompañado destas bandas elásticas e imos a facer, na vosa casa, imos a facer o quecemento cas bandas e esta sesión tamén vai ser todo con bandas, vale? Entón, o que imos a facer é imos activar esa zona dos ombreiros, das escápulas, collemos a goma e as mans separadas a anchura dos ombreiros e imos aí, estiramos, vale? Xuntamos as escápulas atrás, imos ir aí uns 45 segundiños aproximadamente, suave, vale, pouquiño a pouco, activando esa zona, xuntando ben as escápulas atrás. Eso, abrimos ben o peito. 3, 2, 1, moi ben. Agora imos a seguir un pouquiño máis, cargando esa zona. Imos agora a estender arriba os brazos, imos a abrir e a pasar a gomiña por atrás, vale? Subo e xunto escápulas abaixo. Eso é suave, suave. Non corremos e imos aló. Moi ben. A zona do trapecio, temos que notar aí como se vai cargando pouquinho a pouco. Si temos molestia... Carga. Carga, ahora... A min tropézame no moño. Teste que desmelenar, Estrella. Parece que sí. Vale, últimos segundiños. 3, 2, 1, vale, e relaxamos. E como ben dixen antes, a clase de hoxe vai ser con colchoneta e con banda, así que preparada a colchoneta, aquí imos alá. Poñeron un moño moi chuliño aquí, pero a goma tron aí, pero bueno, todo ten amaño. Desmelenarme cando saímos por aí tomar viños, así os fines de semana, que non se preocupe que ao mellor desmelenome demais, que anda modiño. E como vedes, estamos en posición de cuadrupedia, hoxe imos a traballar con banda elástica e sempre nesta posición. Entón, o que imos a facer é, imos a colocar as mans separadas a anchura dos ombreiros, debaixo dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras, colocamos a banda elástica na planta do pé, agarramos os extremos cas mans, e aí o que imos a facer é, imos a coller aire e imos a soltar a medida que estendo a perna, vale? Non elevo máis da altura do glúteo. Collo aire, volvo, recollo, elevo. E imos a facer 10 repeticións. Activamos o glúteo, activamos o abdomen, e subo, traballiño de glúteo, de perna, zona lumbar. Mantemos sempre, vixiamos que estemos ben colocados, non nos desestabilizamos, subimos, quedanos 3, facemos o exercicio ben, correxindo posición, unha última,
moi ben. E agora imos a ir ca outra perna. Entón, pasamos a goma detrás da outra planta do pé. E o que imos a facer é, nos colocamos ben, e collemos aire e solto. Eso é. De novo, cada un o seu ritmo na casa. Temos que notar aí o traballiño no glúteo. Activamos sempre o glúteo, apretamos aí o abdomen tamén sempre activo, vale? Cando expulso aire, levo o ombligo ben hacia adentro, a mirada hacia a colchoneta. Eso é. Van 7. 8. Flexiono. Estendo. E a última. Moi ben, agora relaxamos atrás. Relaxamos, levamos o cuño hacia atrás. Relaxo uns segundiños aí. Hai moita diferencia, alguén que entrenou toda a vida, velo a mellor con 70 anos, a alguén que nunca entrenou e non fixo ejercicio. Ainda que na realidade non o levo moito a práctica, sí que é certo que me gustaría ser un pouquiño máis constante. Xa non só facer deporte por facer deporte, senón manterme activa pois para que as cousas da vida cotiá me sexan máis fáciles. A verdade é que eu sempre fui unha persona que lle gustou cuidarse un pouco o corpo e según van pasando os anos creo que inda máis. O que me motiva moito a facer exercicios de forza e tal é poder pois cargar car dúas nenas, ter que deixar de facelo pronto por decirlle ás miñas fillas non, é que non podo contigo. Ahora o que imos a facer é imos a facer un nudo na goma, vale? Entón, imos a colocar a goma por detrás das pernas. Xuntamos as perniñas, xuntamos os xeonllos para facer o nudo, facemos un nudo que queda a cousiña tensa. Moi ben, vedes como estón. Vale, o que vou a facer agora é o seguinte. Vou a colocar unha debaixo do xeonllo e a outra manteño, vale? Por encima. Unha por debaixo, outra por encima. Mantéñome na mesma posición e agora que vamos a facer unha aducción de cadera. Imos a elevar a perna flexionada hacia un lado, vale? Entón, mantendo esta mesma posición, se temos a goma por encima do xeonllo na perna dereita, e aquí imos a traballar. Entón, collemos aire nesa posición e elevo. Volvo e subo. Eso é, manteño flexionada. Elevo hasta a altura da cadeira, vale? Van 4. Recordade, se vos costa moito así, se vos don os pulsos, coloco os antebrazos e realizo o mesmo exercicio, vale? Van 8, moi ben. Unha última. Perfecto. Imos notando aí ese glúteo, como vai traballando a zona das cadeiras. E imos ahora cambiar. Imos a pasar a banda, o que estaba arriba, pasa abaixo e viceversa. Vamos alá. Estamos, chicos? Estamos. Moi ben, así me gusta, estamos activos. Collemos aire e soltamos arriba. Perfecto. Ombligo hacia adentro. A min esta faime gracia porque parecemos cadeliños É mexanos. verdad, estamos mexando, eso é verdad. Tal cual. Non o quería decir, pero tal cual, é o mesmo movimento. Van 8, ánimo, quedan 2. 9. Ánimo, Estrella, que acabamos. Eso é, campeona, atrás. Unha campeona, sí, señor. E mentre estamos atrás, aproveitamos para ir desfacendo o nudo, vale? O desgaste do corpo está aí. Se eu non lle din un traballo aos meus músculos, pois probablemente que non me sosteñen as articulacións. Por eso, moitas veces, a xente que non fai exercicio padece máis das articulacións. Bueno, claro, o que pasa é que tamén en moitas casas hai xente maior que hai na que cuidar. E a persoa cuidadora tamén ten que ter un tempo para ela, para salir, para tomar algo, para facer deporte, ora con pulso activo que podemos nos manexar na casa, que é unha maravilla, e manter o corpo e a mente activa. Ora, imos a facer similar ao primeiro exercicio que fixemos, pero ahora o que van a traballar sobre todo a resistencia vai estar nos ombreiros. Entón, coloco a banda deste xeito, collo coa man dereita, entón,
na posición de cuadrupedia, o que imos a facer é, ahora, vou a levar 10 veces o brazo dereito e a perna esquerda, de acordo? O sea, sempre o mesmo, brazo dereito e perna esquerda. Collemos aire e solto. E levo hasta a altura do ombreiro, non máis. E aquí podo acompañar ca mirada, vale? Se a goma baixa, acompaño ca mirada, e se a goma sube, acompaño. Van 4, xenial. 5, o brazo extendido. 6, este exercicio que chamamos como Superman, porque ten unha similitude, verdad? 8, 9, e última. Moi ben. E imos a cambiar ahora, vale? Mismo exercicio, cambiamos de brazo, cambiamos de perna. Collemos aire e solto arriba. Activo glúteo a subir, activo abdomen. Perfecto, vexo vos moi ben, sí señor. E vos na casa como estades? Eu creo que tamén. Fijo que están facendo de maravilla. Temos alumnos exemplares. Xa lle gustaría Superman. Xa lle gustaría Superman, se che digo tamén. Pero imos rematar voando ou non? No, eu A ver quen é a Kryptonita aquí. 8, 9, e unha última. Moi ben. E levamos atrás, relaxo, relaxo. Relaxamos a zona lumbar. Como levo dicindo todos estes programas, eu o que é coordinación non é o que a miña cualidade máis destacada. Noemi vin que lle costaba un pouco facer o exercicio, leva poucas veces facendo isto, e cando leve un par delas máis xa o fará de sobra. E ben, as gomas só parece que lles vou collendo máis cariño. O que non lle teño cariño é Superman. Eso non me gusta. Moi ben, e imos a cambiar de posición ahora, vale? Ahora o que nos imos a colocar é de lado, posición lateral. E o que imos a facer é, ahora, vamos a facer o nudo na zona preto dos nocellos, vale? Facemos un nudiño, cos pés xuntos, e imos seguir traballando a zona dos glúteos, a zona das cadeiras, pero desta vez dunha forma, dunha posición lateral. Entón, temos un nudiño aí ben feito, colocámonos de lado, a goma levámola á altura dos nocellos, as pernas extendidas, que este aliñado o corpo, e aquí imos a elevar a perna, que está por arriba, 10 veces hacia arriba. Entón, collemos aire e soltamos. Eso é. E baixo, e sempre a goma tensa, vale? Non ten por que baixar de todo, manteño sempre un mínimo de tensión. E subo, van 3. Activamos o abdomen, glúteo. Van 5. Que tan caladiños están aquí atrás hoxe, Vos levades Que a vos perna á pasa? lúa. Eu apretei demais o nudo, non me... demasiado. Estou nos pasando. Xa somos dos. Pasoucho mesmo. E a última. Van 10. Perfecto. Vamos facer o mesmo exercicio, pero ahora cambiamos de lado. Afloxando, non ou non? Bueno, Ahora xa que estar, non? Si vedes Ahora que, Veña va, Anxo, si veña va. vedes que apretastedes moito, afloxamos e listo, vale? Isto cada un máis ou menos marca a intensidade do exercicio. Entón, colocámonos ben, o cóbado aí, a altura dos ombreiros, pernas ben estiradas, aliñado o corpo, collemos aire, subimos. Unha, apretamos abdomen. 2, 3, 4, onde notas que estás traballando? En todos lados. Onde non noto que estou traballando? Esa é a pregunta. No glúteo, verdad? Sobre todo no glúteo. Cuádriceps. Eso é. Un pouquiño todo. Aquí activamos o corpo inteiro. Aquí o que vamos a baixar as cartucheiras todas con este. E unha última. 10. Moi ben. E relaxo, vale? Relaxamos, boca abaixo mismo. Fixen o nudo, non sabía moi ben a resistencia que poñer, pero apreteino bastante porque daba levantado pouco a perna. E a Silvia pasoulle igual. Eu fixen aí o nudo, ia mirando, máis ou menos.
Pero o meu nudo non estaba moito máis apretado e era moito máis pequeno o círculo co do resto, e claro. Xa que estábamos, non o íbamos desfacer e xa acabamos o entreno así. Pero ver que Anxo dicía que el tiraba, pois eu tampouco iba a ser menos. Imos a traballar a zona dos tríceps. Desfacemos o nudo. Vale, isto. Ben, ahora, posición de cuadrupedia, como estábamos nun principio, a goma coloco neste sentido, de forma horizontal, collo a goma ca man dereita, levo o cóbado hacia atrás, hacia o teito, e a man, a posición inicial, a man aquí nas costelas, vale? Entón, collo nesta posición e o que vou a facer é extensión de tríceps. E solto, estendo. Eso é. E volvo a posición inicial e solto. Eso é, perfecto. Levo sempre o puño cerca das costelas e intentamos que o cóbado non se abra moito, vale? Manteño. Van 5. Van 6. Moi ben. Mantemos espalda recta. 7. Vixiamos esa posición. 8. 9. E unha última. 10. Moi ben. Notamos ese traballiño aí no brazo. É unha zona que suele ser onde as mulleres suelen verse moi castigadas, que é o tema do tríceps. E imos alá, imos a coller a outra man, mesma posición, o puño pegado ás costelas, cóbado hacia arriba, collemos aire e solto. E volvemos. Eso é. Van 3. 4. 5. 6. Seguimos. Manteño estrella aquí arriba. E ahora estendo hacia atrás. É aí onde podamos. E unha última. Mantén. Manteño. E arriba, estende. Aí, relaxamos atrás. Eso é. Moi ben, estrella. Gracias. Nada. E houve un momento en que Anxo me cambiou a súa cincha e, claro, a miña xa estaba desfeita, xa estaba preparada para traballar, ya del non, tiña todavía un no e cambiou-ma. Cambiei a goma Noemi porque vin que a desfixo os nudos demasiado rápido e eu ainda estaba aí que desfago, que non desfago, que non sei que. Entonces fixenlle aí un cambio. Porque moi fino, aquí o caballero. E nada, pois tocoume volver a empezar. E xa estamos terminando, chicos. Quédanos un exercicio que é o vosso exercicio favorito, que é a táboa. Vale. Xa sei que vos gusta, na casa tamén. Entón, o que imos a facer é a táboa ca goma, vale? Que nos vai a facer unha pequena resistencia. Ímola a colocar aquí atrás, na zona dos omóplatos, vale? Entón, imos a tensala aí, bastante, canto máis tensa, máis resistencia nos fai, máis traballiño. Entón, imos a colocar as mans debaixo da altura dos ombreiros, estendémola os pernas e mantendo esta posición. Fixadvos, as escápulas están nunha posición proactiva, vale? Mantendo aí, apretamos o abdomen e comezamos a contar, vale? Uns 30 segundiños, vixiade que non este o cuño apuntando hacia arriba, nin a pelvis hacia baixo. Manteño aí, apreto ben o abdomen, mantemos esa posición uns segundos e respirando, vale? Eso é, ánimo, pernas ben estiradas, moi ben esa posición de todos, sí señor. Últimos segundiños. 3, 2, 1, vale, moi ben, moi bo traballo, chicos, relaxo atrás, deixamos a gomiña xa ao lado, levamos o cuño hacia atrás, eso é, moi ben, agora imos a levar os pés, imos a sentarnos, collemos aire arriba e soltamos cara adiante. Manteño aí, onde chegue, sin forzar. Perfecto. Estiramos a zona dos sombreiros, xa para ir rematando a clase. Acercamos a nós. Bueno, gustou-vos a clase? A verdad que sí. Moi ben, así me gusta.
Cambiamos. Moi ben, imos finalizando xa a clase. Fantástico traballo, xente. Moitísimas gracias por estar aí, sempre acompañándonos aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo activo, ainda que sexa un pouquiño, e tamén a mente, vale? É moi importante. Eu son Edi, o vosso adestrador. Gracias por estar con nós e mantén o pulso activo. Moi ben, chicos, moi ben, moi ben.